Baixo a organización do Club de Remo Rianxo e coa colaboración do Concello, este domingo disputarase no Peirao da localidade a 17ª bandeira Concello de Rianxo. A proba integrada na Liga Galega de Traíñas A reunirá na localidade os 10 clubs que militan nesta liga, que competirán entre eles para facerse coa prezada bandeira. O recorrido, como sempre, son 4 millas náuticas, 5.556 metros, que están repartidos en 4 largos con 13 bogas. O sitio, o lugar, pois é o de sempre, Peirao Vello, de Rianxo, todo o mundo sabe que pertenece ao remo donde se vai a celebrar dicha regata. Por primeira vez, e grazas ao apoio da firma Cortizo, celebrarase a primeira bandeira feminina de Traíñas, coa participación de 6 clubs de toda a comunidade, entre as que se atopa tamén Rianxo, que conformou equipo conxunto con Muros. Pois teremos a ocasión de ter a primeira bandeira Cortizo de Trañeiras feminina e de agradecer a implicación de Cortizo, de Aluminios Cortizo no apoio desta proba, evidentemente darlle tamén a alternativa ás mulleres e mozas que conforman a nosa bancada para que continúen co seu traballo. Os éxitos virán despois, é un traballo que evidentemente leva o seu tempo, pero non podemos senón estar moi contentos de que haxe unha bancada feminina en Rianxo que participe e que tamén traia esta primeira bandeira ao noso Peirao. Son chavalas, como dixen antes, moi comprometidas, que lle gusta facer o que fan, non perden un entreno, a verdad, teñen moitas dificultades para entrenar, porque hai que xuntarse, estábamos xuntando ao principio en Testal, para poder facelo hai que desplazarse, temos ido a Muros, Muros veñen aquí prácticamente todos os días. Eso conleva un sacrificio enorme dos pais, como dos clubs, económicamente, sobre todo, que en estes momentos pois temos as nosas dificultades. Rianxo acollerá tamén ese día a proba pertencente á Liga Galega B, debido á emerxencia sanitaria e á imposibilidade de poder celebrala na localidade asturiana de Castropol. O arranque das distintas probas terá lugar a partir das 11 da mañá.